Por que escolleu ser actor? Como foron os seus inicios? Eu non sei se un escolle ser actor ou é o oficio que te escolle a ti. Nunca sabes. Pois mira, vou vos contar a primeira sensación que teño de escenario. Eu tería, non sei, era moi pequeno, 5 anos, 6 anos, non sei. Si lembro o lugar que foi no auditorio parroquial de ali de Vila García. E era un festival de Nadal, nestes que se sortea unha festa de Nadal e estas cousas. E eu contei un chiste, e vou volo contar. E é nunha casa da vida da aldea tiveron un neno e levaron a bautizar. E resulta que eles querían poñerlle que non me vou acordar, Amilio, Aladio, era Aladio, querían poñerlle Aladio, e o cura dicía Coné, e eles dicían non, Aladio, e o cura dicía non, Coné, e Aladio, Coné, e bautizaron, e dali un tempo pasou unha veciña e dixo, mira, como vai o neno moi ben, é como lle puxestes, pois mira, nós queríamos poñerlle Aladio, pero o cura empeñouse Coné, bueno, Coné quedoulle, como é pequeniño, chamámoslle Coneño. Este pequeno chiste tan simple, non? E tan lindo, por outro lado, xuro, pois foi a primeira sensación de éxito nun escenario. E supoño que un se engancha a estas cousas, non? Eu engancheime a eso, ao escenario, aos aplausos e tal. E xa creo que non podería vivir sin eso. Traballas habitualmente en teatro, en cine e na televisión. Cal prefires e por qué? Esta cae sempre, non? Sí. Esta é obligatoria. E a miña contestación é que non teño por que escoller. O mío é un poliamor moi claro, non? Non, porque mira, pois hoxe teño un monólogo aquí, estamos en Bertamiráns, hoxe actúo aquí, pero veño de ensaiar unha obra de teatro e empezo unha serie en nada, non? Son traballos moi diferentes, son traballos complementarios, o directo é maravilloso, a xente aquí hoxe xogando, improvisando, en teatro teño que ser milimétrico, porque así o exixe a pesa, e no cine, en cambio, teño algo máis de liberdade, porque o director Dani de la Torre nos deixa algo máis. Entón, son traballos diferentes, non sei, non son comparables, non? E justame xusto a posibilidade de facer cousas distintas. Eso resulta moi chulo, non te cansas, non te aburres, cada personaxe é un reto. Eu estou agora con 2 personaxes á vez, un pa teatro e outro para televisión, e ademais son completamente antagonistas, que son 2 extremos e tal. Pero bueno, síntome un pouco esquizofrénico, pero moi afortunado de poder facer isto. Vale. Centrándonos no narcotráfico e os seus efectos, un dos capos da contrabanda da droga na Ría de Arousa é Laureano Viña, é o personaxe que interpretou en Fariña, e temos entendido que falou con el. Entón, que nos pode contar desa experiencia? Pois moi pouquiño, porque é unha conversa privada. Falei con el foi que me pediu e eu aceptei. E tivemos unha conversa na que falamos de moitísimas cousas, moitísimas, pero como é unha conversa privada, preguntaronme moitas veces e sempre contestei o mesmo, eso queda ali. Vostede naceu en Vilagarcía e viviu parte da súa vida na zona. Como lle serviu esta experiencia persoal para meterse no papel de Ubiña e como era Vilagarcía a finais dos 70 e os 80? Pois mira, foi claro, fundamental, quero dicir, cando aparece a oportunidade de facer a serie, de facer Fariña, cando me entero de que o proxecto está en marcha, eu lera o libro e eu teño un certo parecido físico con Ouviña, non un certo parecido físico. E entón, entereime que ademais quen dirixía a serie era un amigo, un director co que xa traballei, así que collín o Messenger directamente e dixenlle, Carlos, que
que se precisas unha uviña, eu xa teño asento de serie. E inmediatamente chamoume, Carlos é un amor. E dixome, non, Carlos, xa contaba contigo, o que pasa que terás que facer casting como todo o mundo. Solo Javi Rey non fixo casting para Fariña, non? Digamos que se montou a serie ao redor de Javi, non? E eu fun, claro, e fixen casting e por sorte, pois moderon, non? E en certo modo, todo este pequeno estrés no que ando tamén é culpa de Fariña, en certo modo, non? Porque Fariña nos deu moitísimas cousas, nos está a dar moitísimas cousas, unha visibilidade como actores no mundo, a través de Netflix estáse vendo en todo o mundo, ti recibes un feedback fantástico de xente que te escribe desde Argentina ou desde Lituania, ou que sei. E as directoras e directores de casting pois tomaron nota e bueno, pois aí estamos máis ou menos facendo outras cousas, non? O propio Ubiña querelouse contra a produtora polo xeito en que comeza a serie. Que pensa de polémicas como esa e doutras como a de Bea Gondar contra o libro de Nacho Carretero? Como cree que afectaron a serie? Pois eu creo que sen querelo axudaron, quero dicir, lonxe da súa intención que fose así, pero así foi, non? Volveuse na súa contra, penso, non? Polo demais, eu procuro non perder o tempo en tonterías, non? Sí. Unha das situacións máis recordadas de Ubiña foi a súa actitude ante o xuiz. Pero na serie vense máis os momentos pasados en prisión. Como foi cambiar este rexistro de estar sempre de broma a ter que interpretar un Ubiña máis serio que sufría máis? Pois eso é parte do traballo actoral. Quero dicir, o meu por anos de experiencia estou, digamos, máis cómodo na comedia. E, de feito, a veces o director, este home Carlos do que vos falaba, dicíame, quítalle humor. Pero eu levo de serie, non? Entonces, cústame realmente quitarlle carga de humor. Pero, bueno, así era. E o día que tiven que chorar, por exemplo, na cárcel, que foi un día que ti sempre vas un pouco nervioso, porque tes que arrancar unha emoción moi forte en segundos e rodeado de moita xente que te está mirando e, bueno, non é fácil, non? E lembro ben que a maquilladora, a xefa de maquillaxe, Susana, que é maravillosa, eu que estaba un pouco tenso e dixeme, Carlos, te axudamos, te poñemos unha lágrima no ollo e tal, e dixe, no, creo que podo, Susana, déxame, non? E pedín 2 minutos de concentración, o equipo foi enormemente respetuoso, situaron a cámara xusto aquí debaixo e deixaron que o meu proceso aparecese e inmediatamente arranquei a chorar e iso foi o que se gravou, non? Logo sale un segundo, pero eu chorei ali máis de 3 minutos, non? Pero, bueno, é técnica de actor e eu hasta onde chego, pois, intento facelo, non? Outro momento da historia persoal de Ubiña foi a súa relación moi tensa con Carmen Avendaño. Que aínda rematou fai pouco cunha demanda que non gañou no Laureano. Que pensa do papel das nais que loitaron contra os narcos como foi a propia Avendaño? Bueno, son amigo de Carmen Avendaño, son amigo de esas nais. En casa padecimos isto, perdí un irmán por este asunto, por iso prefiro non falar en absoluto da conversa con Ubiña, porque houve cousas moi tensas e moi duras. E que vou opinar? No, que sería de non sin elas, non? Tocoume, ademais, facer un pai, tocoume nunha película que se chamou Heroína, de Gerardo Herrero, na que se narraba a peripecia de Carmen Avendaño, facía ademais unha actriz maravillosa que é Adriana Ozores, non? E facía do marido de Mariano Ozores, de Adriano Ozores, é dicir, do home de Carmen Avendaño. Entón, eu coñecín a Jaime, coñezo a Jaime, somos amigos, compartimos moitas cousas e máis de unha lágrima tamén, síntome moi cerca de elas, porque naquela época, nos 70 e nos 80, xa vos terían contado, e creo que aparece ben reflectido en Fariña, que toda unha xeración de rapaces e de rapazas se nos foi, non? E se non fose por elas, probablemente Galicia sería unha pequena Sicilia, non? E solo por elas, e gracias a elas,
separou isto, creo. A serie fala de outra cousa. Heroína si falaba exactamente destas mulleres, e en concreto de Carmen. Fariña é unha crónica de 10 anos, non? E bueno, o protagonista é Miñanco. Por que pensa que este papel das mulleres é menor na serie Fariña, onde case o único personaxe feminino con bastante peso é a filla dos Charlines? Bueno, non estou en absoluto de acordo, o mellor Esther Lago non vos lo pareceu, pero ten un peso moi importante na serie, e creo que hai unhas cantas máis, non? De todos modos, a ver, entendamos a época, é dicir, era unha época de homes. Nesa época as mulleres ocupaban un papel, infelizmente, moito máis secundario. Hai unha escena en Fariña que o define, cando a muller de Charlín viste a Charlie e ponlle a corbata. É que isto era así. Sabes, a mellor desde a óptica de hoxe parece, pero eu, que levante a man, que non escoitou na súa casa, tú te callas de un home a unha muller, sabes? Era tan común isto, non? Se o machismo ainda terrible hoxe, naquela época era brutal. Eu a veces digo a xente, a ver, non to leemos, que se nós estamos falando do barco de Cristóbal Colón, aí non había mulleres, non podemos poñelas, non estaban. Contemos historias de mulleres, contouse en Heroína, pero Fariña é unha historia de homes, é unha historia de como uns homes cambiaron o discurrir sociopolítico económico de España. Ese río de diñeiro que entrou ilegalmente polas rías pagou campañas electorais, así se dixo. Pagou medios de comunicación, pagou moitas cousas, non? Diñeiro en negro, sobres, bueno, en fin. Creo que se entende. E bueno, e esta era... Nos facemos unha crónica da época, non? Desa época e desa historia. Que momento da rodaxe desta crónica recordas con maior intensidade? A ver, foi moi intenso todo o xuízo, non? O xuízo foi unha semana en Noia, nun lugar impresionante, que había unha figuración enorme. Eu, ás veces, me quedaba maravillado, porque, claro, ti estás no medio daquel lío, tes unha cámara como agora aquí diante, estás concentrado en intentar calcar aquelas frases, disilas, como eu vi 1000 veces eses vídeos, para intentar dicilo o máis parecido posible a como as dixo Viña. Pero ao teu redor, en canto abrías os ollos, había 200 persoas facendo pequenos traballos, figurantes que se pasaban un papel e sempre pasaban no mesmo momento e sempre igual, alguén que facía, que escribía, alguén, o sea, aquel era un ballet maravilloso, non? E eu vin aquel día a Carlos, ao director, facer maravillas cos actores, que de repente pinchando a un porque necesitaba, ou a min dicíndome, Carlos, fai non vais Arsenio, e eu, vais Arsenio, non? E Carlos é unha maravilla, non? O gran responsable eu creo que da boa factura de Fariña e da boa factura. Poderás ter máis de acordo ou menos, que se Miñanco sale demasiado guapo ou non, eso xa son opinións, pero creo que é unha serie moi ben feita, e así o recoñeceron nos cantísimos premios que nos deron por aí. De todos os papéis que interpretaches, como foi de especial interpretar a alguén como Ubiña, coa carga que leva implícita? En que se diferencia outros personaxes como Ladislao, en Maredas Vivas, por exemplo, ou calquera outro en moitas películas e series? É moi distinto, non? Porque cando faz de Ubiña, un personaxe que a xente conoce, que é recoñecible, que é moi visible, entonces, bueno, eu teño esta voz, non podo falar coa voz de Ubiña, porque Ubiña non ten a miña voz, non ten unha voz tan profunda, pero sí podo acercarme en outro sentido, en actitude, en enjordar, en achejarme, bueno, eu non buscas imitar, porque non é posible, buscas recrear, creo, eu hasta aí intentei, non? E creo que o espírito está, e que está quen era este home, e quen é, e un tipo, en fin, moi excesivo en todo, un home que non sabe estar calado, que non ten un control de emocións, enormemente enamorado de Esther, e en fin,
intentei reflectilo aí, eu non opinei, xa había un guión moi bo, quero dicir, non necesitaba máis que ceñirme ao guión e intentar, como diría aquel gran actor americano, pues, dicir ben o texto e non tropezar cos muebles. Non? Quizáis o xuízo sexa o que teño máis grabado polo que supuxo, por aquel ballet maravilloso de 200 persoas traballando, aquel equipo increíble funcionando como un ballet sin tensións, sin voces. Foi moi bonito, a verdad, e o añoro, teño saudade de aquela sensación. De que xeito pensa que a xente e a sociedade das comarcas da costa foron os grandes perxudicados e os narcotraficantes os que saíron gañando nesta loita? Que mostra a serie Fariña. Os narcotraficantes todos, sin excepción, acabaron na cárcel. Non sei se gañaron moito, cartos parece que sí, pero Viña papou 23 anos de cárcel. 23, que non son poucos. E os demais parecido, entón non sei quen saiu gañando, non o sei. Fariña foi un gran éxito seguindo o camiño de outras series de narcotraficantes como protagonistas. Que pensa das críticas que afirman que non é moi ético converter a personaxes como Sito Miñanco en héroes tipo Robin Hood? Pois que eu non acepto lesións de ética a estas alturas da miña vida, sabes? Que estudien ética eles. De que maneira te axudou a túa participación na serie Fariña para coñecer máis acerca do narcotráfico en Galicia? Eu creo que sabía prácticamente todo por nacemento, porque me tocou facer, como vos dixen, Heroína e algunha outra película e cousas a este respecto, e porque nasín onde nasín, e porque vivo onde vivo, e porque vivín en casa, e non, a min nese sentido non. Cando ligo o libro de Nacho, que é un libro excelente, moitas das cousas xa as coñecía, non? E entonces non cambiou en nada a miña visión. Si esa era a pregunta, que non me acordo moi ben. Si esa era a pregunta, non, xa tiña. E xa para rematar, por último, que leccións pensa que deberíamos sacar a xente da nosa idade desta serie Fariña e dun personaxe como Laureao ou Viña? Pois, home, pues que o tipo este, pola pouca cabeza que tivo, papou 23 anos da súa vida na cárcel, dos 48 aos 71. Dos 48 aos 71. E que se houvese sido un pouco máis inteligente, teríanlle caído 10 ou 12, pero como se puso chulo, caerenlle 23. Así que, por favor, non vos poñades chulos, sobre todo os rapaces, o sea, machitos go home. A chulería sirve para moi poucas cousas na vida, para moi poucas cousas. E, desde logo, en fin, non os metáis en la droga, porque é unha auténtica estupidez, nin o tabaco, nin todas estas cousas, e eu tampouco son quen para dar leccións de nada, nin que máis dean a min, pero bueno, as series falan do que falan, a xente interesa o que lle interesa. A mí cando me digo, joder, es que los hacéis héroes, digo, bueno, xa, e ti seguro que viches películas de Robin Hood. Non sei se reparaches que era un ladrón, ao mellor non reparaches en esta. Era un ladrón. Por que a xente lle atraen os ladróns? Lo desconozco. Por que a xente lle gusta máis Aníbal Lecter que San Francisco de Asís? Lo desconozco. Non o sei. Nos contamos a historia, unha historia que pasou aquí, que cambiou o discurso e o espazo sociopolítico en España, non? E que foi algo tremendo. Igual facemos unha serie sobre a Camelia, igual tamén interesa. Pero non sei por que me dá que a xente vai preferir a dos narcos, chico. Chico, non sei, sabes? A xente prefire o fútbol, pois o esquí non o ven. E por engadir, que outros plans ten Carlos Blanco, o gran actor que interpretou a Ubiña en Fariña? Os plans que teño, de verdad, os plans que teño é descansar si podo. Porque teño compromisos hasta prácticamente hasta marzo do ano que ven, sin parar. Non vou ter vacacións, e ven que me fastidia,
Menos mal que vou rodar en Galicia, co cal todo é un pouco máis cómodo, terei que ir a Barcelona, a Girona, a Melilla, pero o máis gordo será aquí. Entón eso axuda moito. Eu, se podo dormir na casa, sabes, son como Van Morrison, un músico irlandés que, Van Morrison, un grandísimo músico irlandés, ten un avión, o tipo como é rico, ten un avión privado e el acaba o concerto, da igual onde estea, e el volve para Dublín. El vai dormir a casa, entendes? Sí. E eu son un pouco desto, se podo volver a dormir a casa, a miña cama, mira, hoxe estou cansado porque esta noite non puiden dormir a miña camiña, e botei de menos, e extrañeina, e sabes? Sí. E non descansei ben. Entonces, de verdad, eu a estas alturas da miña vida, teño 60 anos, a mí o que me pide o corpo agora é se podo descansar, viaxar, non? Pero bueno, isto ven así, e como por outro lado son cousas que te apetece facer, non? Pois te lías e cando te das conta dis, buah, hasta xaneiro xa nada. E dixlle ao representante, non collas nada e tal. Pero de repente te chama e di, mira, es que te llama tal director, e dis, mierda, pásamelo e tal, non? E te tientan, non? E é unha cousa moi tentadora, non? Dille que non, e a veces dis que non, e nunca sabes se acertas ou non acertas, non? Pois así xa está todo. Moi ben. Moitísimas gracias. Non,